Como é habitual, o Concello da Pobra acenderá o alumeado de Nadal o próximo día 6 de decembro. Será ás 6:30 da tarde na Praza Alcalde Segundo Durán e contará con sorpresas, así como numerosas actividades de animación dirixidas especialmente aos máis cativos. Ali, o alcalde acenderá a árbore de Nadal e a partir de aí percorreremos o Xardín de Valle Inclán, onde imos ter unha sorpresa para toda a veciñanza, porque creemos que é un espazo que vai ser referente tanto no concello como esperamos que na comarca, porque realmente vai estar ou está alumeado dunha forma moi especial que esperamos que todos disfrutedes. A continuación pasaremos ao Belén e ali na Praza do Emigrante e ali disfrutaremos dunha chocolatada tamén como é tradicional. Ademais da instalación das luminarias, as brigadas municipais traballan xa na decoración de rúas e edificios públicos con diversos ornamentos. Colocamos os trineos e os renos, que son propiedade do Concello, que son uns fotocol, onde a xente se pode subir a eles e sacar fotos. E tamén fixemos a plantación da planta de temporada en tonos vermellos, para ambientar tamén nestas datas e recordarnos a todos que estamos no Nadal xa. Dende o Concello quixeron agradecer o labor dunha das traballadoras da Brigada de Xardinería, encargada de montar o Belén, dándolle un toque especial para que cada ano a montaxe sexa diferente.